A Xunta de Galicia sacará a licitación este mesmo mes o proxecto do Gran Montecelo por un importe de 130 millóns de euros, 15 millóns máis do que estaba previsto. Así o comunicou hoxe Alberto Núñez Feijóo ao alcalde de Pontevedra. Isto suporá un antes e un despois para a asistencia hospitalaria. Eso supón, que a maioría das habitacións sexan individuais, supón unha serie de servizos novos no hospital e, por suposto, a remodelación integral dos grandes servizos hospitalarios que melloran desde o punto de vista tecnolóxico, desde o punto de vista de confort do paciente e, por suposto, desde o punto de vista das condicións laborais dos profesionais. Neste encontro, Feijóo e Lores aproveitaron para analizar todos os proxectos que están aínda sobre a mesa. O que máis urxe ao Concello, a variante de Alba. Si a cuestión é unha cuestión técnica, no sentido de que os técnicos da Consellería din que as vías da Xunta teñen que ter ese ratio de non sei que e non sei cuántos, cousas desas, bueno, facemos un convenio e a recibimos nós. E nos queda para nós unha vía con criterios, en todo caso, municipales, independentemente que a fagades vos ou que non a entreguedes despois. E entón, así quedamos, en ver retomar este tema, pero con uns plantexamentos razonables, non? Outro dos asuntos máis relevantes desta reunión foi o transporte metropolitano, un proxecto que está á espera de que ambas administracións asinen un convenio valorado nuns 130.000 euros. Que eso sería para financiar os billetes de todos os viaxeiros que collan o autobús dentro do Concello de Pontevedra, vale? Por exemplo, eu collo en Estribela, de Estribela a Pontevedra, ese billete financio o Concello de Pontevedra na parte que lle corresponde. E calquera outra línea de Bencampo Lameiro Pontevedra para Enxeve, de Xeve a Pontevedra, tamén financiaría o Concello. A residencia da terceira idade, a dragaxe do río Lérez ou o paseo peonil dos Gafos foron outros dos asuntos abordados neste encontro. Ademais, o alcalde de Pontevedra demandou a Feijóo maior coordinación na xestión dos residuos urbanos, así como tamén a reapertura da delegación da CRTVG na cidade.